1, 2, 3, 4, recollo, 5, 6, 7, 8, empezo a crecer, un grande, 2, libro, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ¿qué tal por ahí, Sandra? ¿Cómo vas? 3, 4, 5, 6, 7, 8, giro, 1, 2, 3, levanto, 4, encollo, 5, 6, 7, 8, empezo a crecer, un grande, abro dereita, recollo, empuxo, 5, 6, 7, 8, vale, vamos co paso novo. Dereita, esquerda, dereita, giro, muy bien, ahora izquierda, dereita, izquierda, dereita, izquierda, giro, dereita, izquierda, dereita, izquierda, dereita, giro y izquierda, dereita, asunto, izquierda con dereita, un pasito pequeño da izquierda e medio giro. E agora, vos que xa sodes maiores e podedes matizar estas cousas, os dous primeiros, inda que logo no cansancio non o fagamos así, pero para traballar o corpo tamén está guai, isto é máis grande, é máis elegante, como que parte da rodilla e logo hai todo demais, e os pequeniños son pam, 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 máis pequenos. Pero os dous primeiros, intentade traballar toda a elasticidade da perna da cadeira. É un pouco... 1, 2, 3, levanto, 4, encollo, 5, 6, 7, 8, empezo a crecer, un grande, 2, vibro, 3, 4, empuxo, 5, 6, bandeja, 7, 8, ando, dereita, esquerda, dereita, esquerda, dereita, giro, esquerda, dereita, esquerda, dereita, esquerda, giro, dereita, esquerda, dereita, esquerda, dereita, giro, esquerda, dereita, ferro, e agora, vale, o giro ahora guai, o giro ahora guai, falta, sí, falta, moito millor, vale, 8, 1, 2, 3, levanto, 4, encollo, 5, 6, 7, 8, empezo a crecer, 1, 2, 3, 4, empuxo, 5, 6, 7, 8, ando, dereita, esquerda, dereita, esquerda, giro hacia izquierda, esquerda, dereita, esquerda, dereita, esquerda, giro, dereita, esquerda, hacia ventana, giro, esquerda, dereita, esquerda, e medio giro. Vale, vale, recordo esto, mirade unha vez. Outro primeiro, así que ahora colocamos os corpos como bailaríns. 7, 8, 1, 2, 3, 4, recollo, 5, 6, 7, 8, empezo a crecer, un grande, 2, vibro, 3, 4, empuxo, 5, 6, 7, 8, ando, 1, 2, no, ahora sin cansancio, normal, izquierda, dereita, izquierda, estamos en neutro, vale, dereita, izquierda, dereita, izquierda, giro para ventana, izquierda, dereita, cerro con izquierda, en medio giro, vale, bastante bien. Recordad que aquí para no salir, aquí vamos a otra cosa importante, paciencia. 4, 5, 7, 8, miro, un caimacao, 2, caime a cabeza, 3, 4, vamos a dormir, deixademe dormir, 6, 7, 8, intento desperezarme, pero non podo, mirade aí como está o día, paso, voume a dormir, andamos, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, giro, izquierda, derecha, esquerda, derecha, giro para ventana, derecha, esquerda, derecha, esquerda, derecha, giro, ando polo poder y giro. ¿Qué tal? ¿Cómo vistes? Bien. Sonrisas, 3, 4, 5, 6, 7, 8, miramos algo que nos gusta.
2, 3, 4. Recibimos un regalo, abrazamos un camo, o que queramos. Unha sorpresa boa. ¡Chupi! Vibramos de emoción. Vamos a mandarlle un cariño a Sandra e a Rafa. E ahora recollemos o seu amor. Andamos super grandes, super contentos. 1, 2, 3. Giro, esquerda, dereita, esquerda. Aí os corpos están moi colocados porque estou moi grande. Moi contenta. Giro, 1, 2, coloco e giro. Cargamos de cansancio, 3, 4 de cansancio inmediatamente, 7, 8, miramos, qué día de mierda. Ay, me cabeza. Perdón, bueno, venga. Ay, que me voy a dormir. Intento despertarme. Mirad cómo estos días, que paso que vuelvo a dormir. No se puede dar nada. Ah, estoy cansada. Giro, cansada. Giro, ay Dios, qué día. Os meus hombros pesan. E último, esquerda, dereita.